Neste vídeo amósase o proceso de instalación e a posta en marcha do encerado digital proporcionado aos centros educativos no ámbito do proxecto Avalar. Para iso, como paso previo, analizaremos a situación da aula na que se realizará a instalación para ver como colocar todos os elementos necesarios. A continuación, dará comezo o proceso de montaxe e, para iso, tomaremos medida das alturas para colocar a base do encerado e do proxector. Colocaremos a canaleta, montaremos a caixa de conexións e, finalmente, o encerado digital. Como último paso, poremos en marcha todo o equipamento e comprobaremos o seu funcionamento. Previa a instalación do equipamento, será necesario analizar a situación de cada unha das aulas, coa finalidade de acadar unha instalación óptima e que facilite o traballo dos docentes e dos alumnos na mesma. A continuación, amósase un par de exemplos de instalación. Na primeira imaxe, vese unha aula con encerado tradicional centrado. A continuación, móstrase a mesma aula instalada con encerado digital interactivo, o proxector e a caixa de conexións. Outro exemplo sería a instalación do encerado digital interactivo nunha aula con encerado tradicional encaixado ao longo de toda a parede. A solución neste caso é a de colocar o encerado digital no medio do encerado tradicional. A multiplicidade e variedade de escenarios nos que se vai a levar a cabo a instalación fai que non sexa posible estandarizar a mesma máis que de xeito xenérico. Recoméndase ver o anexo 1 do presente vídeo antes de iniciar a instalación. Neste capítulo veremos o proceso de instalación do proxector e do encerado digital. Para iso presentaremos todos os elementos e as ferramentas que serán necesarias. En primeiro lugar, os elementos recibidos no centro para a instalación e posta en marcha do encerado digital interactivo son os seguintes: o encerado digital, a base onde se colgará o encerado e o marcador táctil. Por outra banda, os elementos recibidos para a instalación do proxector son os seguintes: o proxector, a base para o brazo do proxector, o plano para a instalación da base e o brazo para o soporte do proxector. Así mesmo, para completar o proceso de instalación serán necesarios unha caixa de conexión e os seguintes cables: VGA, USB, mini jack, RCA, cable de vídeo, cables de audio estéreo. E finalmente, para mellorar a instalación empregaránse os seguintes elementos: dúas canaletas e un ángulo de canaleta. Para realizar a instalación dos elementos mencionados anteriormente, precisaremos as seguintes ferramentas: unha trade coas brocas do 12 e do 6, un polímetro, un martelo, un nivel, unha serra, unha escadra, unha chave Allen, un desaparafusador, parafusos e tacos, un metro e un lápiz. Unha vez presentados os elementos e ferramentas que precisaremos, dá comezo o proceso de montaxe medindo as distancias necesarias e, para iso, empregamos o nivel para marcar o centro de instalación vertical. Para facer a liña na parede dunha forma máis rápida e sinxela, podemos axudarnos da canaleta, que empregaremos posteriormente. Marcamos as medidas para colocar a base do encerado e do proxector. Recoméndase que a altura para situar a base do encerado sexa de 197 cm no caso das aulas de educación secundaria e 185 cm se o encerado é para unha clase de primaria. A marca para a base do proxector aconsellase que sexa 48 cm enriba da marca anterior. Empregando o nivel, facemos unha liña horizontal á altura da marca realizada para colocar a base do encerado e do proxector. Situamos a plantilla sobre a liña realizada no paso anterior e eliximos marcar os puntos A ou os B que aparecen na mesma. Será necesario ter en conta que a plantilla do proxector non queda totalmente centrada, tal e como se amosa na imaxe. Tras tomar as medidas, no seguinte paso teremos que colocar a base do encerado digital. Para iso, poñemos a base do encerado sobre o sinal realizado en pasos anteriores e marcamos cun lápiz os buratos, comprobando en todo momento co nivel que a base está correctamente aliñada.
Perforamos ditas marcas coa axuda da trade e a broca dos 6. Introducimos os tacos nos buratos coa axuda do martelo. Suxeitamos a base do encerado dixital co desaparafusador. Para sentar a base do proxector, os pasos serían os seguintes. En primeiro lugar, perforamos a parede coa trade, empregando a broca do 12, sobre as marcas sinaladas no paso anterior. Introducimos os tacos ao igual que fixemos anteriormente coa axuda do martelo. Situamos a base e axustamos os parafusos coa chave. Deste xeito, xa teríamos as bases do encerado e do proxector colocadas. Despois destas tarefas, recoméndase limpar o pó acumulado na base do PDI. Antes de continuar coa instalación, temos que asentar a canaleta. Para iso, necesitamos coñecer a distancia do proxector á caixa de conexións, para así saber a medida das canaletas. Cortamos as canaletas coa serra. Marcamos e comprobamos co nivel os puntos onde irán os parafusos da canaleta na parede e perforamos coa broca dos 6. Recoméndase cortar un oco na canaleta situada de xeito horizontal para poder pasar os cables. Ademais, fixaremos a canaleta cuns centímetros de marxe respecto á base do proxector para que se poidan poñer os embelecedores do mesmo. O último paso é asentar a canaleta á parede. Para iso, aparafusamos ambas canaletas en forma de L inversa, deixando un oco na esquina tal e como se mostra na imaxe. Comprobamos que o oco da canaleta está centrado respecto á base do proxector, para que permita pasar os cables. Deste xeito, xa teríamos a canaleta asentada na parede. O principal obxecto que ten que empregar a canaleta é evitar que os cables pasen por detrás do encerado dixital, xa que isto podería provocar interferencias e un mal funcionamento do mesmo. Acadamos así unha mellor sintonía visual. Tras a colocación da canaleta, levarase a cabo a instalación do brazo e farase do seguinte xeito. Asentamos o brazo nos topes, situados na parte superior da base. Aparafusamos frontal e lateralmente, empregando a chave Allen. Finalmente, axustamos a longitude do brazo do proxector. É importante mencionar que o brazo do proxector é extensible para axustar a imaxe na pantalla. Tanto para as pantallas de ESO como para as pantallas de primaria, recoméndase que o brazo se estenda ata a marca de 13 cm de longitude. A continuación, para instalar o proxector, introducímolo lateralmente sobre o brazo e deslizámolo para encaixalo. Apertamos os parafusos para axustalo correctamente. Tras este paso, xa teríamos o proxector correctamente colocado. Antes de continuar, debemos realizar a montaxe da caixa de conexión. Previamente, debemos adquirir os seguintes cables: o cable VGA, o cable USB, o mini jack, o RCA, o cable de vídeo e as canles de audio estéreo. Antes de realizar a compra de cable, é aconsellable coñecer a distancia existente entre o proxector e a caixa de conexión. Coa finalidade de que non se perda sinal, a distancia máxima do cable será 4 metros no caso de incorporar cables USB e 10 metros se soamente se incorporan cables VGA. Un paso previo ao proceso de montaxe será estañar os cables. Tamén se recomenda revisar os esquemas de cables, tanto USB como VGA. Os esquemas amosados son ilustrativos, polo que poderán sufrir algunhas modificacións dependendo do tipo de cable adquirido. O primeiro paso na montaxe da caixa de conexión será comprobar a continuidade dos cables. Para iso, empregaremos o polímetro do seguinte xeito. Poñemos o selector do tester na posición de 200K. Conectamos os cables no polímetro e achegamos os extremos dos cables á caixa de conexión e aos cables VGA e USB para comprobar a continuidade. Se o polímetro amosa un 0, hai continuidade. Se amosa un 1, non haberá continuidade. Unha vez feito iso, realizarase a última fase da montaxe. Recoméndase aparafusar inicialmente os cables VGA situados na zona central da caixa de conexións e posteriormente aparafusar os cables USB. Deste xeito, xa teríamos a caixa de conexións instalada.
A continuación, tenemos que asentar debaixo da canaleta vertical a caixa de conexións. Para iso, unha vez feitos os furados na parede, aparafusamos a base da caixa de conexións á parede. Asentamos o frontal da caixa de conexións e apertamos os parafusos. Acto seguido, levamos a cabo a conexión de todo o cableado. Para iso, pasamos os cables do proxector e da caixa de conexións pola canaleta. Sacamos os cables procedentes da caixa de conexión por detrás do proxector. Recoméndase que o cable do proxector vaya por unha das vías da canaleta e que o resto dos cables saíntes da caixa de conexións vayan por outra vía. Unha vez rematado o paso anterior, conectamos os cables ao proxector. Agochamos os cables sobrantes no raíl. Colocamos as tapas das canaletas axudándonos co puño para encaixalas correctamente. Colocamos o ángulo da canaleta. Finalmente, procedemos á instalación da pantalla digital. Para iso, e antes de nada, limpamos o pó acumulado na base do encerado digital. Encaixamos a pantalla sobre a base anteriormente instalada. Deste xeito, xa teríamos o encerado digital instalado. O último apartado do vídeo trata da posta en marcha de todos os elementos. Ao conectar o encerado digital por primeira vez, a imaxe estará desaxustada, polo que teremos que calibrar o aparato para encadrala. O calibrado poderase facer empregando o mando a distancia e realizando un axuste manual empregando os parafusos destinados á calibración. Vexamos agora como realizar a calibración por medio do mando a distancia. Conectamos o portátil da aula e asegurámonos de que todos os cables están conectados. Restablecemos a configuración e para iso seleccionamos o botón que se amosa na imaxe. Eliximos a opción Configurar as conexións da pantalla. En o apartado Restablecer, marcamos Restablecer todo. Na pantalla de axustes, regulamos o calibrado comando. Adicionalmente, recoméndase realizar o axuste empregando o portátil, porque o tamaño da imaxe do proxector é de 16:9 e a do encerado a 4:3. En paralelo ao axuste por medio do mando a distancia, realizarase a calibración manual. Para iso, xiramos a rosca que se sinala no gráfico para axustar a inclinación vertical. Apertamos o parafuso en dirección da flecha A para que a imaxe se agrande pola parte superior ou afrouxamos en dirección B para que se agrande pola parte inferior. Para axustar a rotación horizontal, xiramos a rosca que se sinala no gráfico. Apertamos o parafuso en dirección da flecha A para que a imaxe se agrande pola esquerda ou afrouxamos en dirección B para que se agrande pola dereita. Para axustar o xiro horizontal é necesario que xiremos a rosca que se amosa no gráfico. A maneira de proceder para realizar este tipo de axustes sería a seguinte. Apertamos o parafuso en dirección da flecha A para que a imaxe se incline cara a esquerda ou afrouxamos en dirección B para que se incline cara a dereita. Para axustar o desplazamento vertical, xiramos os parafusos da parte inferior do soporte. Neste caso, se apertamos os parafusos en dirección A ou afrouxamos en dirección B, a imaxe sube ou baixa respectivamente. Finalmente, para rematar o axuste da imaxe á pantalla, será necesario que movamos o brazo do proxector ata conseguir o axuste desexado. Acurtamos o brazo do proxector A ou afastamos B para que a imaxe se faga máis pequena ou máis grande respectivamente. Feitos os axustes do proxector, será necesario calibrar o encerado. E para iso, accedemos ao menú do panel de control seleccionando o botón azul do panel superior e accedendo á opción Panel de control. Eliximos Orientar, Aliñar o Producto Smart. Finalmente, seleccionamos coa man os lugares indicados cunha cruz vermella. Os derradeiros pasos para a posta en funcionamento son: colocar os embelecedores do proxector, axustar as pestanas para evitar vibracións na imaxe. Para iso, marcamos os buratos cun lápis, retiramos o encerado, facemos os buratos coa trade, volvemos a colocar o encerado e axustamos os parafusos. Deste xeito, xa remataríamos a instalación.
É importante non asustar demasiado as pestanas, xa que son sensibles e parten con facilidade. Recoméndase canalizar os cables do proxector e do encerado digital pola dereita da mesa do profesor, coa finalidade de evitar molestias no traballo do día a día do docente. Recoméndase dispoñer dunha mesa auxiliar xunto á parede ou empregar o propio carro de carga do proxecto a valar para canalizar todos os cables do proxector e do encerado digital. Recoméndase instalar o encerado digital o máis centrado posible, respectando en todo caso a existencia e convivencia co encerado tradicional. Recoméndase, nos casos nos que sexa preciso, sustituir o encerado tradicional por un encerado tipo veleda, cando dificulte a convivencia do encerado tradicional e o digital. Recoméndase non poñer o cable USB se as distancias na aula da instalación son moi amplas, máis de 4 metros. Recoméndase instalar o encerado digital o máis lonxe do encerado tradicional para evitar que entre o pó. Como reseteo o encerado digital? Será necesario premer no botón azul do encerado empregando o lápis interactivo disponible co propio encerado. Como conecto o USB do encerado digital? Co encerado digital entrégase un cable USB que se conecta por un lado no extremo dereito do encerado e polo outro no portátil, en calquera dos portos USB. Como soluciono os problemas de conectividade do encerado digital co portátil? Cando o portátil está conectado vía USB, o encerado recoñéceo automáticamente. No caso de non ser así, recoméndase reiniciar o equipo co cable USB conectado. Como realizo o enfoque do proxector? No caso de que a proxección da imaxe no encerado digital non sexa nítida, poderá regular a nitidez manipulando a pestana situada no lado esquerdo do proxector. Como soluciono o problema de resolución de pantalla óptima pasando de 16:9 a 4:3? Por defecto, o portátil ten a resolución en 4:3, pero o proxector en 16:9, polo que no caso de que sexa necesario cambiar a resolución, será necesario acceder ao apartado Sistemas, Administración, Pantallas e Gráficos e elixir a resolución 1024x768, co cable VGA conectado ao equipo. Como limpo o encerado digital interactivo? Antes de limpar a pantalla interactiva, peche ou desconecte o portátil. Do contrario, é posible que se desordenen as iconas do escritorio ou que se activen aplicacións accidentalmente. Para realizar a limpeza, empregue rotuladores de borrado en seco, con olor, e utilíceos nun lugar ventilado. Elimine o exceso de suciedade do borrado en seco cun pano húmido. Se o encerado non se limpa por completo, empregue un limpacristais pulverizando sobre un pano. Finalmente, empregue alcohol isopropílico para quitar as manchas máis difíciles. Que fago se algún equipamento non funciona axeitadamente? Ante calquera problema no equipamento a valar, pode poñerse en contacto coa unidade de atención a centros na seguinte dirección de correo electrónico uac@edu.xunta.es.